Andrea Sánchez Antelo é unha muller coruñesa de 31 anos que leva case un ano fuxida da xustiza. O motivo? Facerse pasar por médica en distintos centros sanitarios sen estar titulada. Esta falsa médica empezou as súas andanzas no ano 2019 cando se presentou a traballar na residencia de maiores Domus Vi de Outeiro de Rei armada cunha titulación fraudulenta da Facultade de Medicina de Santiago. Neste cargo estivo exercendo case 2 meses, período no que realizou consultas, pautou tratamentos e mesmo emitiu certificados de defunción. Fontes da residencia aseguran a este programa que a falsa médica actuaba con total normalidade. Tras ser expulsada da residencia de Outeiro por non estar de alta no Colexio de Médicos de Lugo, probou sorte na Coruña. Alí foi contratada por unha clínica da cidade na que durou soamente 10 días. Tamén o intentou na Sanidade Pública e na Cruz Vermella, e mesmo chegou a emitir receitas cun cuño falso do Hospital Universitario da Coruña ao tempo que se publicitaba nas súas redes sociais como facultativa deste complexo. De feito, foron esas receitas as que adelataron, xa que unha farmacia alertou a Garda Civil logo de que un paciente intentara facerse cuns medicamentos a través dunha receita sospeitosa. A súa pista pérdese no ano 2022 en Carballo, a onde se desprazara logo de ser posta a disposición xudicial. Alí ata cambiara varias veces de residencia para seguir exercendo sen levantar sospeitas. Aínda que nun primeiro momento logrou evadir a cadea, en marzo deste ano enfrontábase a unha posible condena de 3 anos e medio de prisión polos delitos de intrusión profesional e falsidade documental. Pero non se presentou ao xuízo e o xulgado de Lugo tomou unha solución radical: emitir unha orde de busca e captura para o seu ingreso en prisión. De momento, atópase en paradoiro descoñecido. Onde está agora Andrea? Pode estar exercendo como médica con outra identidade? Pois ese é o medo que teñen as forzas e corpos de seguridade. Esta muller que en canto comezaba o proceso judicial contra ela esfumouse sen deixar rastro. E onde saltaron as primeiras alarmas? Pois no Colexio de Médicos de Lugo, non, Belén? Que tal, Rocío? Pois sí, efectivamente, onde saltou por primeira vez esa voz de alarma, pois fui aquí, no Colexio Oficial de Médicos de Lugo, por eso quixemos desplazarnos pois para falar co seu presidente, con Eduardo Iglesias. Que tal, Eduardo? Bos días. Buenos días. Contanos, como vos destes vos de conta de que esta falsa médica pois estaba mentindo? Pues realmente fue por las comprobaciones que se hacen en el colegio. Siempre que viene un colegiado nuevo intentamos certificar que realmente es alguien que tiene el título de medicina. Médico, entre comillas, vino con un certificado de haber superado las pruebas de medicina y con un certificado que te dan antes de darte el título, pero a los 15 días ya comprobamos que ese certificado era falso y se establecieron todas las medidas para, lógicamente, denunciarla y inhabilitarla en el colegio. Ela, de todos os xeitos, estivo exercendo a profesión sobre un mes, máis ou menos, en Lugo, hasta que vos destes de conta, non? Sí, ella empezó a trabajar el día 3 de octubre en un centro social en Outeiro de Rei, se vino a colegiar 15 días después y 15 días después nosotros ya empezamos la inhabilitación. Ela ahora está en búsqueda de captura. Pode ser que estea traballando noutra provincia? Bueno, realmente ahora sería muy difícil que pudiese trabajar en una provincia, sobre todo porque necesitas estar colegiado. Entonces, nosotros tenemos un sistema en la organización médica colegial en la cual siempre que hay una incidencia o se inhabilita a alguien o se descubre que está haciendo falsedad, se comunica a la OMC y todos los colegios tenemos esa información para que si alguien de esas características llega al colegio, nosotros podamos comprobarlo y no se va a dar de alta como colegiado. E a xente que nos está vendo agora nas casas como paciente, como pode descubrirse o mellor dúbida se o seu médico que está atendendo pode ser falso, se ten algunha sospeita? Podemos saber iso? Sí, existe un registro nacional a nivel de la Organización Médica Colegial. Si se busca en internet Organización Médica Colegial, ahí tú puedes meter los datos, el nombre y los apellidos del que consideras que es médico y te dirá si realmente está colegiado, en qué sitio y como tal, ¿no? Y otra de las cosas fundamentales es que siempre que se vaya a una clínica a intentar o a hacer algún tratamiento, todas las clínicas tienen que tener un registro sanitario que nos da el Sergas para poder trabajar. Entonces, comprobar que el número de colegiado existe, que coincide con el nombre y que tiene un código sanitario para hacer medicina. Moi ben, moitísimas gracias. Pois aí quedan as declaracións de Eduardo Iglesias, presidente aquí do Colexio Oficial de Médicos de Lugo.
Pois grazas, Belén, que interesante esa pregunta que lle facías, porque claro, para blindarnos nós como pacientes de falsos médicos como esta muller Patricia, que es que fixo cousas terroríficas, non? Bueno, sí, ademais esta xente, Rocío, ten un perfil que son todos moi escurridizos, saben borrar moi ben as súas pegadas e saben moverse moi ben e ir saltando dun posto a outro, que é o que fixo esta muller durante un ano. En Galicia temos experiencia con eles, porque aquí temos o gran falso médico, non? A Coté, que lle pedían 300 anos de cárcere por operar a xente sen ni sequera pasar por unha facultade de medicina, non? No caso desta muller, ela é que ia falsificando cuños e certificados e dese xeito iba trampeando hasta que finalmente a trazabilidade deste tipo de institucións permitiron dar con ela, pero que chegou a atender a xente con crises epilépticas e a medicalos. Madre mía, pero Hugo, que me pregunto é que subxace detrás destas mentes, non, Hugo? Por que unha persoa se inventa esta vida? Bueno, hai casos por cuestións económicas, porque gañan moito diñeiro, como hai algún caso, en fin, que xa coñecimos... O de Coté. O de Coté, por exemplo, por cuestións económicas, outros casos por unha cuestión, entendo que en fin, de egocentrismo, de que queren chegar a ser médicos, non conseguiron pola vía ordinaria, pero sobre todo creo que neste caso hai que ver como se chegou a falsificar un documento, por exemplo, da USC, neste caso concreto, con un selo da USC, con, en fin, todo falso, e con ese documento conseguiu chegar a onde chegou. E agora, hai que establecer control. Eso por un lado, e logo agora atopar a esta muller coas dificultades que teñen as forzas de seguridade neste tipo de casos, Bernardo. Claro, viámolo outro día con Roberto Llamazares da Interpol, porque cando un xulgado ordena a busca e captura dunha persoa, a Policía Española envía esa orde a Interpol que a transforma na chamada notificación vermella. É o aviso oficial que se distribúe entre os 196 países membros para que todos poidan localizar e deter un fuxido, pero non é unha orde de arresto automática. Cada país decide se actúa ou non segundo a súa propia legislación. Localizar a quen decide desaparecer pode converterse nun auténtico quebracabezas. Os fuxidos adoitan moverse con frecuencia, cambian de cidade ou mesmo de país e moitas veces utilizan identidades falsas ou documentación que está manipulada, que queda antiga ou que está desactualizada. Algúns modifican o seu aspecto físico e outros contan coa axuda de familiares ou amigos pois que lle dan refuxio e que lles axudan pois a pasar desapercibidos. Entre as trabas tamén atopamos a tecnoloxía, que xoga un papel importante. Cando un fuxido non usa o móvil ou cando non saca cartos, nin deixa rastro digital, o seu seguimento vólvese máis difícil aínda. A isto súmanse as dificultades legais, sobre todo cando se cruzan fronteiras. Outros obstáculos son os países que non extraditan, os trámites lentos para solicitar probas ou traducións e mesmo casos de corrupción ou protección local, a cambio de subornos, non? Tamén influe a falta de coordinación rápida entre países. A información non sempre chega a tempo aos aeroportos, ás fronteiras ou mesmo ás policías locais. Seguir o rastro dun fuxido require paciencia, coordinación e moita investigación, e que moitas veces é o erro máis pequeno o que acaba poñendo fin á súa fuxida. Pois tarefa importante a que teñen as forzas de seguridade neste caso.